O BNG presentou dous proxectos para que o goberno local os inclúa na relación de obras a desenvolver con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña de cara ao ano que ven, no que a Pobra ten asignados máis de 385.000 euros. Un deles unha bella reclamación dos nacionalistas, na que agora volven a insistir. O arranxo e mellora do Camiño Real, o seu paso pola Ribeiriña e o Conchido. Levamos todos os anos presentando infinidade de propostas para que dunha vez por todas se someta esta zona a un arranxo integral, porque son moitísimas as necesidades que ten. O podemos ver aquí, as fochangas que hai pola estrada, a limpeza, os accesos á praia, as luminarias, a señalítica, bueno, unha serie de carencias que dunha vez por todas xa vai sendo o momento de solucionalo. A outra das solicitudes garda relación cunha reivindicación da Confraría de Pescadores da localidade. Trátase da instalación dun espazo para uso como vestiario e zona de almacén para mariscadores. Solicitamos que se inclúa no POS dotar dunha infraestructura que lle sirva para vestiarios e incluso tamén para deixar os apeiros ou súas cousas personais cando están traballando. Tamén, dentro do que é a petición para o proxecto concreto que ten que ver cos mariscadores, tamén solicitamos, porque tivemos unha reunión con eles e así nos pediron dende a cofradía, que se coloque un foco, unha luminaria bastante potente no que é na zona de San Antonio para facilitar a vixiancia desa zona, porque un dos problemas máis graves cos que se encontran é o tema do furtivismo.